Cando a técnica o permita. Sí. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rola de prensa na que queremos dar conta pois, dos temas abordados na Xunta de Portavoces que acabamos de celebrar e na que o principal asunto, evidentemente, é a conformación da orde do día do pleno da vindeira semana que vais iniciar coa votación para cubrir a vacante existente no Consello Consultivo que se conformará o primeiro punto da orde do día. Nesta sesión plenaria, unha vez superado este tema, pois iniciarase co debate de totalidade do proxecto de Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia, unha norma que, como saben, xa fora enviada ao Parlamento galego na pasada legislatura, pero que decaeu pola convocatoria de eleccións autonómicas. É unha lei que nace co obxectivo principal de favorecer a participación na cultura, tanto desde a perspectiva do consumo como da creación de todas as persoas, especialmente daquelas que se atopan nunha situación de desvantaxa ou de limitación polo factor que sexa, pola súa zona de residencia, polo déficit de recursos económicos, por situacións de discapacidade ou dependencia, de desemprego, porque sexan vítimas de violencia de xénero ou por estar en proceso de rehabilitación social ou pertencer a unha minoría social ou étnica. Non? Estamos a falar dunha lei pioneira en Europa que vai permitir abrir a cultura a participación de todos os galegos, eliminando as barreiras físicas, eliminando as barreiras cognitivas, as comunicativas, as sociais ou as territoriais. A lei xurde logo dun amplo proceso de participación cidadá e de reflexión no que tomaron parte máis de 50 entidades do sector, ao que se engadiron ademais as aportacións que realizaron outras organizacións do mundo cultural no proceso de exposición pública deste texto. Respecto da creación de contidos, a lei recolle medidas dirixidas a fomentar as manifestacións culturais en todas as súas vertentes e de todo tipo de persoas, e en especial as medidas previstas contribuirán a reducir a discriminación das mulleres, a paliar o déficit de produción cultural feminina e a garantir que a aprendizaxe, a dinamización e o uso da lingua galega sexan plenamente accesibles para o conxunto da cidadanía. Creemos que é unha lei importante para o impulso e o achegamento da nosa cultura a todos os cidadáns, polo que confiamos que os grupos da oposición apoien a súa toma en consideración e traballen para enriquecer o texto que finalmente saia aprobado deste Parlamento. A continuación, continuando coas comparecencias dos conselleiros do Goberno galego para dar conta das liñas xerais e dos proxectos dos seus departamentos, pois neste pleno teremos ocasión de escoitar ao conselleiro de Mar, que virá a informar da situación deste importante sector da economía galega e das súas perspectivas de futuro a curto, a medio e a longo prazo. Xa dentro do apartado de proposicións non de lei, dende o Grupo Popular, ímonos centrar en dúas cuestións que consideramos de máximo interés e de máxima actualidade para todos os galegos. A primeira dela ten que ver coas comunicacións por estrada e a tan demandada transferencia da AP9 á Xunta de Galicia. En concreto, a proposición non de lei solicita ao Goberno central que se deixe de anunciar cifras sen un aval serio e riguroso e elabore un estudio minucioso sobre o custo que suporía o rescate e a gratuidade da AP9. Creo que todos estamos un pouco cansos de que o Goberno do señor Sánchez tome o pelo aos galegos unha e outra vez, e máis con todo o que atinxe a transferencia da AP9 e o custo que suporía este traspaso. Segundo de onde veña o aire cada día, pois o ministro de Transporte fala de 1.260 millóns, de 2.600 millóns, de 4.000 millóns e incluso acadou a cifra dos 6.000 millóns de euros. Todos eles números sen ningún sustento e que, dá a entender, son máis fruto das ocurrencias que do análise rigoroso. Fronte a esa falta de rigor e seriedade do Goberno central, o informe galego, o Goberno galego foi quen de elaborar un informe que foi remitido ao Goberno de España hai uns días e no que se fixa o custo do rescate e a posterior gratuidade da AP9 entre 1.612 millóns de euros e 2.355. Nós demandamos transparencia e ánimo de chegar a un acordo ao Goberno de Pedro Sánchez. Un acordo que permita poñer a disposición dos usuarios da AP9 unha autoestrada galega e libre de peaxe, algo que vimos demandando todos os grupos políticos deste Parlamento dende hai moito tempo. Pero tamén relacionado coa AP9
en todo o que afecta a autoestrada de titularidade estatal, a AP53, por iso formularemos unha das preguntas ao Goberno galego no vindeiro pleno sobre este tema. En concreto, o que pediremos será unha valoración por parte da Xunta do incumprimento dos compromisos do Goberno de España de aplicar de forma inmediata os descontos comprometidos nas autoestradas estatais de Galicia, que seguen sendo das máis caras de todo o Estado. Lamentablemente, as últimas novas que coñecemos foron as declaracións realizadas polo ministro de Transporte no Senado, onde avanzou que non autorizará de forma inmediata estas rebaixas das peaxes e non haberá bonificacións para a AP9 nin para a AP53, algo que consideramos totalmente injustificable, vendo como se está a tratar as autoestradas de outras comunidades autónomas, ben liberando as de peaxes ou ben incorporando reduccións significativas para o disfrute dos seus usuarios. A segunda proposición non de lei do Grupo Popular ten que ver coa decisión do Goberno Central de incrementar os impostos ao vertido e á incineración, ao tempo que suprime a retribución da xeración de electricidade por parte de empresas de tratamento de residuos, como é o caso de Sogama. Estas decisións están a provocar que Sogama se vexa obrigado ao vindeiro ano a levar a cabo unha actualización do canon que cobra aos concellos pola xestión dos seus residuos, pasando dos 66 euros por tonelada na actualidade aos 108 euros por tonelada. Certo que o presidente da Xunta xa amosou no pasado pleno a súa disposición, a disposición do Goberno galego, de asumir o 60% deste incremento. Unha suba que, por certo, quedaría sen efecto se o Goberno do señor Sánchez atendera o que lle estamos a pedir nesta proposición de lei, que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos e que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama ao que tiña dereito ata finais de 2026. O Goberno do señor Sánchez, se quere, pode levar adiante estas demandas, xa que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. Así que, cando aquí alguén anuncia ou refire que isto é unha imposición que ven dende Europa, debería ter en consideración que 18 países europeos todavía non adoptaron nin aplicaron esa legislación á súa realidade. Unha vez máis, as presas do señor Sánchez lle custan cartos ao conxunto dos cidadáns e especificamente aos galegos. E xa para rematar, ademais da pregunta relacionada coa rebaixa de peaxes das autoestradas de titularidade estatal, dende o Grupo Popular ímonos interesar por outras dúas cuestións. A primeira é que se nos faga un balance do desenvolvemento do plan de cobertura especial no período estival na sanidade galega. E a segunda, centrarase nas xestións que ten previsto desenvolver a Xunta co obxectivo de acadar o efectivo traspaso de medios materiais e de persoal que permitirán asumir a xestión completa do litoral galego, logo de que o Tribunal Constitucional avalara o contido da lei galega e recoñecera o dereito que temos a xestionar o noso propio litoral. Como podedes comprobar, todos os temas que levamos a este pleno pois son de máxima actualidade e preocupación para os galegos, do mesmo xeito que as cuestións que o presidente da Xunta levará o vindeiro venres a reunión que por fin, manterá co presidente do Goberno. Unha reunión que, por unha parte, nos dá motivos para felicitarnos por o simple feito de que por fin teña lugar, e por outra non é máis que unha mostra máis do menosprezo do señor Sánchez a Galicia e aos galegos. Como parte da súa estratexia para desviar a atención sobre a súa reiterada sumisión aos independentistas cataláns, a hora de concederlle todas as chantaxes que lle fan para manterse no poder, a Pedro Sánchez non lle quedou máis remedio que recibir ao presidente da Xunta dentro do programa de entrevistas que vai manter coa totalidade de presidentes autonómicos. Pero Alfonso Rueda leva case 6 meses como presidente da Xunta. En estes 6 meses non conseguiu que o presidente de España o recibira para facerlle chegar as demandas e necesidades específicas de Galicia. Algo que sí ten feito o presidente Sánchez co Lehendakari ou co presidente da Generalitat, a pesar de que ambos tomaron posesión dos seus cargos con posterioridade a que o fixera o presidente da Xunta.
Pero, ademais, vadesme permitir que amose o meu pesimismo respecto das expectativas que temos con esta reunión. Despois dos pobres resultados que tiveron as anteriores reunións celebradas entre Pedro Sánchez e Alfonso Rueda, concretamente a que se celebrou fai máis de 2 anos. E rebaixamos esas expectativas debido aos recurrentes incumprimentos do señor Sánchez respecto dos acordos e compromisos acadados nesa xuntanza. Seguimos á espera da chegada dos fondos europeos para proxectos estratégicos e tractores da economía galega, como pode ser, por exemplo, o de Altri en Palas de Rei, a transferencia da AP9, o impulso do transporte ferroviario en Galicia ou a transferencia dos medios para a xestión do noso litoral. Son temas que, a vos seguro, Alfonso Rueda vai poñer en riba da mesa na súa reunión con Pedro Sánchez, porque, desgraciadamente, están de tanta ou máis actualidade que hai 2 anos, dada esa falta de compromiso e iniciativa amostrada polo Goberno central neste tempo, no que son respecto ás necesidades de Galicia e dos galegos. Somos conscientes de que as comunidades autónomas e os concellos tamén precisan nun novo modelo de financiamento, pero este novo modelo debe saír dunha negociación conxunta de todos os presidentes autonómicos e os alcaldes, onde se valoren as necesidades de cada un e os fondos económicos existentes para levar adiante a mellor distribución dos mesmos. E mentre o presidente da Xunta ten por diante esta entrevista co presidente de España, pois podemos comprobar cal é a posición que amosan os nacionalistas e os socialistas galegos. O BNG non se esconde, segue dodillo as directrices que lle marca o independentismo catalán, e parece que para eles o importante é un cupo foral para Galicia, facendo caso omiso das opinións dos expertos en financiación autonómica que non paran de alentar de que este modelo sería enormemente perxudicial para Galicia. E os socialistas galegos, actuando como correveidiles do seu amo, anunciando, cando ninguén o sabía, que o presidente de España ia ter a ben recibir ao presidente galego máis pronto que tarde, se nos dixo no último pleno, con certa sorna, e por último chegando incluso a dubidar seriamente de que proxectos como o de Altri consigan finalmente fondos europeos para leválos adiante. Por certo, cambio de opinión que non se xustifica máis que no tacticismo do señor Besteiro, porque parece que todo vale para a súa táctica de canto peor, mellor. Galicia precisa dunha oposición leal, defensora dos intereses dos galegos, e non dunhas formacións políticas máis preocupadas polos seus intereses partidistas e que o único que buscan é que a Xunta e o Goberno galego non lle sallan as cousas ben, probablemente porque están convencidos de que canto peor lle vai a Galicia, mellor lles vai a eles. Nós imos seguir traballando polo benestar dos galegos e o impulso da nosa economía. E por iso queremos que a reunión que o presidente Rueda vai manter co Pedro Sánchez é unha oportunidade para facerlle ver as necesidades de Galicia. Despois estaremos á espera da súa resposta a esas demandas, pero tamén estaremos atentos para ver con quen se quedan e a quen defenden o BNG e o PSDG. Se a Galicia e os galegos, ou se pola contra, se poñen de parte do egocentrismo independentista catalán e do goberno que máis está a desprezar a Galicia en toda a historia da democracia. E dito isto, non teño moito máis que engadir, simplemente poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta relacionado con estes temas ou con calquera outro que sexa do voso interés. Bueno, a mí chama a atención de que se lle atribúe a responsabilidade do Partido Popular da demora na creación desta comisión, porque ata donde eu sei, e temos todos coñecemento, as acusacións relacionadas con Eulen, a opacidade suposta e inventada respecto a determinada contratación ou as irregularidades que leva denunciando a oposición en relación ao contrato ou á construción do Álvaro Cunteiro non son ningunha novedade. Levámolas escoitando anos. E eu quero recordar que son os mesmos anos nos que
o Bloque Nacionalista Galego ou o Partido Socialista de Galicia dispuña da mesma ferramenta que acaban de activar. Se non o fixeron en legislaturas anteriores, será a eles a quen corresponda explicar o motivo desa demora. Eu creo que non é casual que se intente neste momento impulsar esa comisión. Nós, desde logo, vamos a dar as máximas facilidades para que se faga nos plazos que demanda o propoñente, o Bloque Nacionalista Galego, pero creo que ten esta premura moito máis que ver coa chegada de certos congresos dos partidos galegos e da posición dos seus líderes fronte a esos congresos que é dun interés real por coñecer o acontecido con estes asuntos. Porque, dende logo, toda a documentación que se foi facilitando en relación aos mismos desminte categórica e absolutamente as acusacións que algúns pretenden convertir en dictamen dunha comisión porque xa o teñen escrito antes de que esta se constitúa. Demostraremos que o que din é falso e eu creo que o dictamen ao final desa comisión o que debería ser sería unha desculpa de que leva anos facendo falsas acusacións sen ningún soporte probatorio. Bueno, eu primeiro, en fin, creo que hai certos remedios para a febleza da memoria que están ao alcance de todo o mundo. Por lo tanto, é que me parece que resulta un tanto ridículo negar o obvio. E o que nos decía o señor Besteiro no pasado é que ele estaría ao que dixeran os informes técnicos e que antes de pronunciarse necesitaba coñecer esos informes que, por certo, ata onde eu sei, se están realizando. Agora o señor Besteiro, ao mesmo tempo que dende o Goberno de Galicia se lle demanda ao Goberno de España que proceda ao análise da documentación, despois de que os organismos europeos desmentiran as acusacións que se decían de que se vulneraba legislación a nivel europeo, que foi desmentido categóricamente, e sen coñecer ningún informe dos que son preceptivos e teñen que se realizar por parte dos técnicos que teñen esa competencia, o señor Besteiro acaba de anunciarnos que está en contra de Altri. Home, parece un cambio de opinión bastante evidente e, dende logo, un xiro no seu plan de endeseamento de 180 grados. Eu creo que a estrategia do señor Besteiro é moi clara. O señor Besteiro, ou igual que a señora Pontón, non lle interesa ningún proxecto industrial mentras goberne o Partido Popular en Galicia. A desgracia para eles é que o goberno do Partido Popular se vai prolongando e parece que Galicia está condenada a que non haya un mínimo de altura de miras para reindustrializar o noso país. Algo que, por certo, os dous partidos que agora están poñendo paus na roda levaban como compromiso nos seus respectivos programas electorais. Así que sí, claro que hai un cambio de opinión, claro que ese cambio de opinión é rotundo e claro que o señor Besteiro amosa unha vez máis que non é unha persoa fiable. Algúna outra cuestión? Pois moitísimas gracias e mirámonos na seguinte rolda de prensa.